Estes nenos teñen entre 6 e 15 anos, veñen das 4 provincias galegas, suman máis de 50 e onte a noite presentaron o resultado de moitas horas de ensaio. Forman a Orquesta de Nenos da Sinfónica de Galicia que se estreou no Palacio da Ópera da Coruña. Nós vivimos con eles os nervios do ensaio xeral e dos minutos previos a esta estrea. Teñen entre 6 e 15 anos, son máis de 50 e levan 4 meses ensaiando xuntos con seus instrumentos de corda. Onte a noite presentaron o resultado de todo este traballo. Son a Orquesta de Nenos da Sinfónica de Galicia e nos pasamos con eles os minutos antes da súa estrea no Palacio da Ópera da Coruña. Me llamo Carlota, tengo 6 años, toco el instrumento que se llama violín. Carlota é a benxamina desta orquestra. Difícil imaginar tanto talento en tan poucos centímetros. ¿Estás nerviosa, Marina? Muchísimo. Yo también. Es muy difícil lo del sostenido, ¿eh? Nervios e últimos retoques antes de subirse ao escenario, sen separarse dese mellor amigo que os acompañou durante meses ata o gran día. El cello, porque el violín a mí me parecía muy agudo y el piano, ya toda la familia era del piano. He querido entrar porque me encanta tocar en grupo y no sé, también para hacer amigos. Chega un momento co que soñaron durante todo este tempo, actuar no Palacio da Ópera da Coruña. Aquí demostran que a súa orquestra, aínda que este formada exclusivamente por nenos, non entende de idades. Son 57 e teñen entre 6 e 15 anos, veñen das 4 provincias galegas e madrugan cada sábado para ensaiar xuntos na Coruña. Levamos vindo como 3 meses ou así, non sei, a recompensa de todo esforzo. Desde xaneiro na súa axenda de xogos e estudos coláronse nomes tan ilustres como Haydn, Stravinsky ou Händel. 9 profesores ensinaronlles o valor dos clásicos e o de poder tocalos dentro dun conxunto. E xuntos vanse motivando porque uns están vendo os outros e van recibindo unha formación de tipo orquestal, de tocar xuntos, Esa é a idea do proxecto, Unha canteira de violíns, violas, contrabaixos e violonchelos que dan os primeiros pasos nunha orquestra que é todo un exemplo pedagóxico e artístico e que pode ser o principio dunha fulgurante carreira musical. Nenos e mozos que son un exemplo para todos. Isto foi todo por hoxe, como sempre, gracias pola atención prestada, que pasen unha moi feliz tarde.